Os gandeiros non se opoñen ao pago de taxas, pero as anunciadas parecenlle desmesuradas. Estamos todos porque isto é casi para nós un atraco ahora mesmo, que os animales non valen nada, e querenos cobrar as taxas. Pois alguna solución lle teremos que dar. Estamos de acordo todos en que unha pequena axuda é correcto que se pague. Agora, o que non é correcto é o que dixo aquí o amigo Román, que se pague o 500%, e nos estamos de acordo en que paguemos algo, pero non a toleada que estamos pagando. Creen que en moitos casos o gandeiro non lle compensará levar os animais a vender á feira. Van a ter que perder diñeiro entre o porte e o que lle cobra a feira, ou non vai poder ir polo cheque porque vai a deber cartos á feira. E as vacas, pois alguna vai pagar unhas taxas considerables, porque entre os 25 euros que costa o porte e alguna vaca que sea dunha calidade un pouco tal que se pode aproximar a outros 25 que lle quedará á feira, solo 50 euros, por decir aí, vendín a vaca, se cadra un millón a millón, vendela na casa. O sindicato lamenta que os responsables da Semana Verde carguen contra os gandeiros, os únicos que manteñen o recinto activo todo o ano.